Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información na radio, na televisión municipal de Cerceda, tamén se queren en internet, na nosa canle de YouTube, TV Cerceda, ou na web rtvcerceda.com. Hoxe lles imos a falar, lembre, mércores 19 do mes de novembro, pois de que este sábado hai sábados de baile, o domingo hai teatro familiar. En canto a excursión, as luces de Vigo xa se esgotaron as plazas. Falaremos do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, que será o 25N, e xa tamén da programación de Nadal preparada por parte do Concello. Este venres se presenta o fotolibro do cercedense Alberto Sánchez, se pode renovar o DNI en Cerceda a principios do mes que ven, e falaremos dos cartos destinados pola Xunta para renovar a cuberta do Colexio Cruce de Cerceda. Tamén falaremos do rexistro clave que se pode acadar no Concello de Cerceda e do termalismo do Inserso. Por último, en canto ao tempo, sigue para mañán o tempo frío, baixada das temperaturas e alternancia de nubes e claros con posibilidade de unha precipitación que sería feble. Este próximo sábado, día 22, o dúo Matices será o encargado de amenizar unha nova edición de Sábados de Baile no local social de Cerceda, na primeira planta, no edificio do Museo do Moucho. Este sábado, polo tanto, teñen todos aqueles que queiran divertirse, Sábados de Baile. Este sábado 22, dende as 7 da tarde ata as 10 da noite, o dúo Matices estará poñendo a música para que o resto, os que ali asistan, poñan a diversión, o baile, a socialización, etc. Este sábado, Sábados de Baile. E lembren que no mes de decembro hai outras dúas novas edicións. Sería o sábado día 9, co dúo Aires de Roña, e o sábado 20 de decembro, co dúo Reflejos. Máis actividades estes domingo que ven, hai teatro familiar. Este domingo, día 23, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda e con entrada gratuita, a compañía Tarabela Creativa ofrece a súa obra Idea. É unha historia, a de Mariña, unha nena que grazas ao aburrimento se converte en idea. O seu pensamento ten forma de tarabela de cores, unha tarabela de 2 metros 20 centímetros de altura que cada vez que xira fará que se lle vayan ocorrendo un lote de ideas mentras xoga na súa habitación. Así irase enfrontando a dragóns, a xigantes, aprenderá a usar o inxenio, e tamén a tocar o violonchelo, usará a linguaxe do xogo mediante a cal podemos entrar no seu universo. Todo elo este domingo, día 23, entrada gratuita ás 12 de mediodía, teatro familiar no Auditorio Municipal de Cerceda. E xa dende a xornada de onte, o viaxe ás luces de Vigo, que será en decembro, quedou completo. En este caso irán 2 autocares para ver as luces de Vigo, unha excursión que será o 22 de decembro, o luns 22 de decembro, e que en apenas tamén unha mañán ou 2 días se completou, se encheu esta viaxe. Unha viaxe que tiña un precio de 22 euros por persoa, que incluía a visita á bodega Paco e Lola, incluía o xantar e a visita pola ruta das luces de Nadal de Vigo. Isto será, lembren, o luns 22 de decembro. As plazas xa están completas. Un ano máis, o Concello de Cerceda vai a conmemorar o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. O Concello de Cerceda conmemora o 25N, o 25 de novembro, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. E será o próximo martes 25, cando se realice ademais unha andaina chamada Cerceda Camiña contra a Violencia á Muller. Será pola mañán ás 10:30, polo paseo fluvial e pola Vía Verde. Sobre as 12 hai a lectura dun manifesto. Os interesados, as interesadas, poden inscribirse no teléfono 981 68 50 01,
teléfono de Servicios Sociais do Concello ou presencialmente na planta baixa da Casa Consistorial. As persoas que participen, por exemplo, nos obradoiros de memoria, poden anotarse directamente coas monitoras. Hai que anotarse para saber o número de xente que vai e así facer un cálculo tamén do avituallamento que van a levar. Con relación ao Día Mundial da Non Violencia contra as Mulleres, tamén se organiza o venres 19 de decembro unha charla informativa sobre a violencia sexual e agresión sexuais cos alumnos de cuarto de ESO do Colexio O Cruce. O Concello colabora ademais coa campaña Pasos Firmes, Pasos Seguros da Mancomunidade cos colexios. E xa queda pouco para o Nadal e o Concello de Cerceda programou varias actividades xa tradicionais ao longo da época do Nadal. Vai a comenzar o sábado 29 deste mes de novembro, terá lugar o acendido das luces de Nadal, tanto no campo da Feira de Cerceda como no campo da Feira das Nenas da Silva. Este acto de encendido das luces será de 6 da tarde a 8 da tarde, de 6 a 8 da tarde. En concreto, a hora na que se van a encender simultáneamente as luces en ambos os dous campos da feira serán as 6:30 da tarde. O máis adiante hai máis actividades, tamén a tradicional visita de Papá Noel a Cerceda será o xoves 18 de decembro. Xoves 18 de decembro, visita de Papá Noel que fará os colexos, a guardería infantil, irá tamén o centro de día e fogar residencial e a varios establecementos comerciais. Tamén queda pendente a cabalgata de Reis, que vai a ser, lembren, o 5 de xaneiro. O rei da cabalgata comenzará ás 4 da tarde con saída do Concello facendo un percorrido por algúns lugares máis xa habituais do Concello e logo a recepción será 7:30 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. Esos son os actos programados por parte do Concello para este inminente Nadal. Máis temas. Este venres que ven, día 21, o cercedense Alberto Sánchez Regueiro presenta un fotolibro chamado Silencio. Silencios é un libro de 240 páxinas e 198 fotografías que realizou durante 20 anos e que tivo que seleccionar entre máis de 80.000. É un libro que fala do silencio, un silencio como espacio vivo e de amor, tamén como unha forza que constituye a vida real, segundo di Alberto, para observar e calma. As fotografías acompañan o silencio, texto e fotografía funcionan como un só corpo. Alberto quere que aqueles que o lean se miren e se poidan recoñecer. O libro se poderá mercar a partir do día 21 deste venres na súa web persoal ou nas librerías independentes de Galicia. Mais temas, se vostede quere poder renovar o DNI, se o ten caducado, vai caducar poder renovalo en Cerceda, o mércores 3 de decembro se pode renovar o DNI en Cerceda ou tamén o pasaporte. Para coller cita, teñen que facelo na Policía Local, na planta baixa do Concello. Ali, presencialmente, daránlle cita e hora para ese día. O mércores 3 de decembro se pode renovar o DNI en Cerceda. Tamén coñecíamos a semana pasada que a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Educación, reservou 525.000 euros para o cambio da cuberta do Colexio O Cruce de Cerceda, que quedara moi dañada durante o temporal Martiño, que foi o 20 de marzo deste ano. O anuncio, xunto coas obras doutros moitos centros educativos, foi realizado no Consello da Xunta do pasado martes. Esta nova cuberta será de panel sándwich de 30 milímetros de espesor, un sistema idéntico ao que xa había e que foi instalado no centro. Esta actuación forma parte de unha partida global de 16 millóns de euros da Consellería en infraestructuras educativas. E lembren que o Concello de Cerceda dispón de unha oficina para acadar o rexistro clave, para acadar o número clave, rexistro clave, para poder relacionarse coas administracións. A oficina de rexistro clave do Concello está a dispor de calquera veciño que o precise, así obter a identificación clave. Un
en este caso un empregado público do Concello, será o encargado de verificar a identidade do veciño mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil, donde chegará unha mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade, por exemplo, de un DNI electrónico ou de un certificado digital, e poden acadalo aquí en Cerceda, na Casa do Concello, sin ter que achegarse fora daqui. Por último, antes do tempo, falamos do termalismo social do Inserso, porque ten aberto o plazo xa para a primeira e para a segunda quenda do termalismo social do Inserso para o ano que ven, 2026. Decirlles que, se quere ir vostede na primeira quenda, que vai de febreiro a agosto, o plazo para solicitar praza remataría o 4 de decembro, e se vai na segunda quenda, de setembro a decembro, aínda ten de prazo ata o 15 de maio. En este caso, lembren que se queren que lle axuden ou poder tramitalo, poden facelo a través dos servicios sociais do Concello, que están na terceira planta da Casa Consistorial, ou poden chamar por teléfono o 981 68 60 68. As quendas terán unha moderación de 10 días en réximen de pensión completa, e haberá precios que oscilan entre os 300 euros e os 450 por persoa en función dos balnearios e dos lugares. Ofrécense en total 85 balnearios de toda España. E rematamos co tempo. Galicia atopámonos na influencia dunha masa de aire fría procedente do norte. Deste xeito, mañán agardamos ceus máis despexados canto máis ao sur de Galicia, e canto máis ao norte, algúns chubascos illados e ocasionais, que poden ser de neve por riba dos 800 metros. As temperaturas sufrirán un moderado descenso mañá, con máximas por debaixo dos 10 grados en moitos puntos de Galicia. Os ventos sopran de compoñente norte, moderados no litoral e nas zonas altas, e serán frouxos no resto. Pois co tempo rematamos hoxe informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción de quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.